Por que paramos? Teño que botar gasolina. E non podes facelo mañá. Non me atopo ben. Arriscámonos a non chegarmos á casa. Ti decides. Vale, pero date presa. E encontraste mal porque bebiches demais. Se non me deixase soa. Quedamos en que ías ocuparte de Lucía en canto eu atendía os clientes, ou non? Tío, os teus acordos. Era unha presentación de empresa, que querías que fixese? Non te la levado. Xa. Pero claro, entón xa non pareceríamos a familia feliz. Pois unha merda a familia feliz. Eso non me traga. Mónica. Está dormindo. Non se pode fumar na gasolineira. Só tiñas que cuidar dela un par de horas. É a tua filla, coida ti. Papá, necesito ir ao baño. Xa imos agora, meu amor. Xa imos agora. Boas noites. Lucía, pon a chaqueta, vai. Acompaña. Lucía. Un sentido de mierda. Hola, boas noites. Cheo. Diésel. Sí. Dime, Carlos. Sí. Non, xa nos fomos. A miña muller, que se encontrou mal, nada. Xa. Oi... Non, escoita. Mira, vas convocar para mañá unha reunión con todos os grupos, as 10:30. Sí, xa sei agora que é, non fai falta que mo digas. Falo de puto, eso che pago. Sí. Vete con Antonio, por certo.
Aquí no se puede fumar, ¿eh? Disculpe. Aquí no se puede fumar. Gracias. Filla de puta. Os informes queros a primeira hora en Ribadavia. Non se pode usar o móvil aquí, ¿eh? Deixa, nada, teño que cortar, deixa. Xa mo contaras mañá, chao. 57 euros, por favor. Gracias. Compra un chisqueiro. Lucía, que fas? Oi, tranquilo, vale. Mira, Tengo unha pistola. cala. Que é o que pasa? Que queres, cartos? Pois non hai problema ningún, home. Vou sacar a carteira, home, tranquilo, tranquilo. Velo. Que fas? Mónica, fecha o bico, fai o favor. Toma, mira, toma, collo e vaite, xa. Xa está. Ah, o colar. Queres o colar? Non pasa nada, tranquilo. Mónica, o colar, veña. Mónica, dalle o puto colar e non fodas máis as cousas. Faime caso por unha vez na tua vida, Mónica. Mónica. Cobarde. No, oi, vámonos tranquilizar, Mira, esquece todo o colar. Leva o coche, velo. Mira, é un Jaguar, toma. Toma as chaves, aquí estás. Non teño máis nada que ofrecerche. Vai tranquilo que non lle diremos nada a ninguén. Non, que faz? Non. Lucía. Bueno, xa está ben, hostia. Estou hasta os putos huevos, joder. É a cuarta vez en menos de un mes. A cuarta vez que me atracan. Que pasa? Que teño cara de gilipollas? Pois non me sale dos collóns. Que non, joder. Fai o que che sale dos huevos, pero non che penso dar nin un puto peso. Estou hasta a polla de estar aquí todos os putos días para que veña un cabrón como a ti a levarse a pasta. Unha merda, a tomar polo cu. Que non, joder, que xa está ben. Que? Que hostia pasa? Que me vas a disparar? Vasme a disparar? Pois dispara, hostia, que non che vou dar ni un puto peso.
Que non se mova nin Dios. Vos, á esquina. Ti vai con eles. Dame o diñeiro. Meteo nunha bolsa. Rápido, hostia! A carteira. E tío colar. Que fas? Onde está, tío? O que? Que vai ser, joder, o cabalo? Acabouse. Peña, Javi, tío, ti sempre gardas algo. Que non, coño, que non lo metemos todo onte. Verda, joder. Dixemos que ia ser a última vez, non te acordas? Sei de que coño me estás a falar. Veña, tranqui. Vou-te levar un médico, vale? Vaya merda, tío, puto médico, joder, o que quero é un pico. Javi. Javi, tío, onde o tes? Javi, onde está? Que non teño nada, joder. Ten que estar por aquí.
por favor.